Eu non sei que fago aquí. Esto é moita igualdade. Mirando pa todos vos hai moita diversidade. Queremos un mundo en paz, queremos a igualdade e pensar nos animais a moita diversidade. Vallejo. Este tema hai que falar da igualdade, non todo o mundo a entende, chamase diversidade. Sabe todo, hai que saber estudar, se non sabemos que facer, nos ponemos a cantar. Do traballo sae todo, esa frase da miña nai, se a día todo o mundo, incluso ao meu pai. Cosa, sí. Lía Lorenzo Portela. A segunda. Merendamos todos xuntos, cando toque o descanso, pois estou pasando moi ben. Agora me gusta estar regueifando. Merendamos todos xuntos. Eu quería un bocata, miña nai non mo preparou porque comeme a gata. Merendamos todos xuntos, en amor e compañía, estamos no mesmo sitio, pero a victoria é mía. Ai, atrás, Estela, Noria. Noa, vai. Temos la Noria. Os versos improvisados. Dito esto, os integrantes do grupo número 6 son María Benito Vila, María Benito, Iago Cabaleiro Abalde, Iago, Mala, Safín, Yaiaui, Mera. ¿Dónde está Mera? Ahí está. Marta Mínguez Fernández. Martina, vamos. Vamos, Martina. Grande. Martín Casal Pérez. Vamos, Martín. La proba, grazas ao meu amigo, chegoume algunhas cousas, salvoume de aquilo. Salvoume de aquilo. Pegade ben o micro, se non nos escoita. Superei aquela prova, pero isto non rematou. Terei que seguir loitando para ser o campeón. Vamos, Jenny. Superei aquela proba, agora teño moita fame, un bocato de tortilla e merendar no certame. Eu vou. Coitamos. Superei aquela proba, a pasei como se nada, pero creo que na seguinte non me salen as palabras. Falta a rapaciña do primeiro. Tela. No. Algún que na votara que quiera votar? No. Miguel Martínez González. Michael. ¿Dónde está Miguel? ¿Quién es Miguel? Miguel. Ian Lito Dios. Ian. ¿Veo Ian o no? ¿Por lo contrario no viñeron o qué? Anabela Madrigal Montilla. Anabela, ven para acá. Adrián Caetano Castelo. Carmilla Pereira Fernández.
Para. Escoitamos hacer co micro. Disfrutar, hai? Paseando pola rúa, paseando no camión, o único que teño medo de darme un bo reventón. Eu estaba conducindo un camión, pero choqueime co carro e sucede un gran reventón. Hai que gañar confianza, porque iso é importante, sobre todo cos familiares. Por iso é moi galante. Hai que gañar confianza para ganar este certamen. A verdade, estoy nerviosa, quero irme para a clase. Escoitamos. Hai que gañar confianza para así poder gañar, porque si non a consigues ao final vaila cagar. Lía. Hai que gañar confianza. Más forte, Lía. Hai que gañar confianza. Se queres ser o meu amigo, e así todos os descantos poderás juntarte comigo. Seguimos. Hai que gañar confianza para poder regrifar, porque se non a disfrutas no vale de nada máis. Iris Santana Carcabelo. Iris Santana. Iris Santana. Iris Santana. ¿Está Iris Santana o no? Bueno, Miguel Berrone Barona. Miguel Berrone. ¿Está o no? No. Iris no está. Miguel Berrone tampoco. Hugo Vieiro di. Hugo Vieiro. Non veu? Ikram Sar con Vivi. Hugo, no, María Díaz Rodríguez. O Mara, Mara. Vamos, Dani. O meu nome é Danielito, veño dende a travesía, e despois deste camiño vou levar unha alegría. Escoitemos esta moza, Iria, ¿no? Iria, adiante, Arriba, Iria, arriba o micro, vale. O meu nome é Cristina. É moi de compensación, e ali están os meus amigos chamando a atención. Adiante, un poquinho adiante sempre. Eu chamo-me Javier, e criei-me no Pombal, agora estou no Castelao, e aquí viñen regueifar. Moi ben. Eva, grande, adiante. Hola, son Eva Rodríguez, que tal estades vostedes? Eu estou aquí moi ben presentándome con eles. Moi ben. A seguinte copla é unha copla como arriba e rima, Traballo e diario. Tela, imos, vai. Eu estaba a estudiar, despois fixen un traballo, chamoume a miña nai, díxome que... Sí, dalle lume. No. Non me parece normal, non me escoito nen un fallo, todos regueifades ben, facedelo con encanto. Non me parece normal, estas regueifas tan boas, o colexio Monterrey sai e fainas aún máis boas. Ikram.
Non me parece normal o que ti estás a facer. Pasas o día dormindo e non fas do teu deber. Que remate o conflito, busquemos a nosa paz. Eu non quero máis guerra, eu aún soy un rapaz. O segundo, non? O pé forzado, que non tomen por palo. Os meus mestres e as mestras din que somos super bravos, pero isto non é así, que non nos tomen por palos. Nosa terra é incrível, non nos podemos queixar. Bandeira, himno e xente que non... O sea que en Valadares Santo me está regueifando. Temos que pasar de ronda, que non nos tomen por parvo. ¿Y vos, Rodri, Cala? ¡Dale, Carlos! ¿Cómo quedas, Cala? Rodri, Samu, a tú, a veña. Sí. A Galicia é moi bonita, tes a praia, tes os lagos, que non nos quiten a paisaxe, que non nos tomen por... Nos tomen por... A ver, oye, esto es adelante. Grupo B. Estamos en Valladares, regueifar aquí é genial. A xente di que sinxelo non me parece normal. No clásico do outro día mete unha Lamine Yamal. O árbitro dixo que non me parece normal. Hola, Capela Sistina, Lume. Teño unha boa regueifa, eu vou versiño por verso, pero pensa nas persoas, pensa en todo o universo. Vai, Nico. Regueifando en Valadares, rimando un gran verso. O escoita o planeta, o escoita o universo. Hoxe todos regueifando, estou cantando estes versos. Merecedes todo o mundo, merecedes o universo. Moi boa, Xela. Nunha sala milenaria dixeronme dunha amiga, pero eu non fixen caso e marcheime a unha feira. Anxela. Nunha sala milenaria, e o que pensa esta xente non é fala e regueifa, hai que quedar ben na mente. Moi boa. A terceira copla. ¿A quién le toca ahora? Elige, vai. Sí. No. Miguel Ángel. Xavi Sánchez, ¿no? Está la última ya. Está ya última, Miguel Ángel. ¿Eh? Ah, bueno. Hola. Terceira, vai. Anxela. Esta confraternidade, regueifamos benos versos, é señal de educación, é señal de ter ingenio.